Ola compañeros e compañeiras, neste novo vídeo sobre probas Moodle imos traballar cun novo tipo de preguntas, as preguntas de escolla múltiple. Ben, estas preguntas están pensadas para plantexar varias respostas ao alumnado e que o alumnado escolla unha ou varias das respostas. Permiten ter penalizacións ou non e son, bastante utilizadas. Ben, comezamos. Imos poñer primeiro un exemplo moi sinxelo e vou crear unha nova pregunta, neste caso de tipo escolla múltiple. Sairá o asistente de preguntas, neste caso non quero crear a pregunta nesta categoría e, por exemplo, si quero creala na categoría de introducción. Ben, nome da pregunta, ben, pois este concepto, este termo inglés. O texto da pregunta, pois este termo inglés fai referencia a e a continuación sigo respondendo ao cuestionario Moodle e aquí chegamos a unha cousa importante. Esta pregunta vai ter unha ou varias respostas correctas. Ben, neste primeiro exemplo vou plantexarlle ao alumnado varias posibles respostas, pero só unha delas é correcta. Vale? Quero barallar as respostas. Vale, isto está pensado para dificultar o copieteo. É dicir, a cada alumno, cando fago o examen, terá esta pregunta, pero as distintas respostas aparecerán baralladas. Vale? Ben, primeira resposta, escolla número 1. Pois, confidencialidade. Que pasa se o rapaz escolle esta resposta? Nada, cualificación 0. Non lle vou dar ningún punto. Quero poñer un comentario para o feedback, para a retroalimentación durante a revisión? O indicaría aquí. Non me interesa porque quero rematar rápido, vale? Outra resposta, integridade. Non é correcta, cualificación 0, non lle dou ningún punto. Outra resposta, disponibilidade, esta é a correcta. Entón, como esta é a resposta correcta e somente hai unha resposta correcta nesta pregunta, a puntuación é a máxima, o 100% dos puntos que valga esta pregunta. Resposta número 4, autenticidade, esta non é correcta, cualificación 0. Resposta número 5, tampouco é correcto, cualificación 0. Ben, e aquí, se vos fixades, acaban as respostas. Que pasa se eu plantexo unha pregunta con máis de 5 posibles respostas? Ben, pois teño que pulsar neste botonciño de en branco para que aparezan 3 respostas máis. Recarga a páxina e cando termine de recargar a páxina aparecen máis campos para engadir posibles respostas. A resposta 6 e a resposta 7 que eu poño aquí non son correctas, co cal a cualificación ninguna, non lle vou dar puntos. Vale, comentario combinado. Retroalimentación. En función da opción que haya escollido o rapaz, aquí podemos indicar mensaxes. Fixadevos que aquí se permiten 2 tipos de comentarios, un específico por cada unha das respostas que ten a pregunta e outro xeral en función de se a resposta a esta pregunta foi correcta, foi incorrecta ou en caso de varias respostas posibles, pois foi parcialmente correcta.
Ben, outra opción que temos aquí, intentos múltiples. Que pasa se unha proba eu permito que o meu alumnado a poida facer varias veces? Ben, o alumno fai a proba unha vez, saca unha nota, e de repente colle e fai a proba unha segunda vez. Nesta pregunta aplícase unha penalización ou non, e a penalización de canto? Por defecto, nesta pregunta aparece un 33%. Ben, isto é unha cosa que tedes que valorar vos. Primeira cosa a valorar: permito que o alumnado repita a proba, pode facer esta proba varias veces? Eso é a primeira pregunta que tedes que facervos. Segunda pregunta: se permito que o alumno repita a proba, dicir que a poida facer varias veces, a segunda, terceira, cuarta, quinta vez que faga a proba, pode acadar a máxima puntuación ou ten algunha penalización. Bien, pois, isto é de que vai este apartado, vale? Se queremos penalizar esta pregunta cando o alumno a faga por segunda, por terceira vez, etcétera, etcétera, vale? Ben, eu deixo así e gardo os cambios. Vale, fixadevos, xa cambiou o debuxo asociado á pregunta, vale? Vamos poñer que aparezan todas. Estas dúas eran preguntas verdadeiro ou falso, comparade co debuxo de escolla múltiple. Vale, vou facer unha previsualización, unha vista previa, perdón. Esta sería a pregunta como a vería un alumno. O termo inglés ability fai referencia a, e aquí escolleré unha opción. Por exemplo, vou escoller unha que sei que está mal. Marco, fixadevos que unha única resposta se pode marcar, entregar e finalizar, e 0. A resposta que escollín está mal. Vale? Comezar de novo. Fixadevos que estaba activado barallar as respostas. Entón, cambiou a orde das respostas. Que pasa se escollo esta de aquí, disponibilidade? Pois esta é a correcta. Correcto, puntuación a máxima, 1 de 1. Vale? Comenzar outra vez, volve a barallar, vale? E aquí podo marcar en función da resposta escollida, é correcto ou non, vale? Agora vou crear unha pregunta de opción múltiple, pero que ten varias respostas correctas, e para obter a máxima puntuación, o alumnado vai ter que escoller todas as respostas correctas. No caso de non escoller todas as respostas correctas, en vez de ter o 100% da puntuación da pregunta, vai ter unha nota inferior. Ben, para iso vou a crear unha nova pregunta, escolla múltiple. Neste caso, interésame que a pregunta este na categoría sniffer e comezo a cubrir os campos. Título da pregunta. Agora a pregunta propiamente dita e as instruccións. Cal das seguintes técnicas obriga o equipo sniffer a ter 2 tarxetas de rede para capturar tráfico en ambas direccións? Marca a ou as respostas que consideres correctas. Ben, neste caso, hai unha ou varias respostas correctas. Nesta pregunta vai haber varias. Ben, para facilitar logo a previsualización, neste caso vou indicar non barallar as respostas. Aquí, que cada un escolla o que quera. E normalmente, nas miñas probas, poño barallar respostas. Vale. Resposta número 1. Bueno, pois eu vou colocar isto. Esta non é correcta. Resposta número 2.
esta sí é correcta. En esta pregunta haberá dúas respostas correctas, co cal esta é o 50% da puntuación. Terceira resposta que propoño, por mirroring, esta non é correcta. Cuarta, esta sí é correcta, esta é a segunda correcta, entón a puntuación desta resposta sería o 50%. Quinta resposta, esta non é correcta, e a última, necesito engadir por aí algunha resposta máis, e a última, ningunha das outras. Vale, ben, se repasamos, temos unha resposta incorrecta, puntuación 0, unha resposta correcta, 50%, porque hai outra resposta correcta que aporta o 50% restante, e logo o resto son respostas incorrectas que non aportan puntuación. Ben, moi importante. Tal e como teño definida esta pregunta, funciona, pero non funciona como esperaríamos. Logo comprobamos cun exemplo e vemos onde está o erro, vale? Bueno, comentario combinado, intentos múltiples, se quero poñer unha penalización, ben, gardo os cambios. Ben, aparentemente a pregunta é correcta. Previsualización. Ben, isto é o que vai ver o alumnado. Unha pregunta cun texto e varias opcións. Vale. Supoñede que o alumno marca esta, por exemplo. Esta de aquí. Vale, ningunha destas dúas respostas é correcta. Entón, cando el entregue e finalice, escolleu opcións incorrectas, 0. Vale, señal. Que pasa se escolle, por exemplo, esta, Machine in the Middle? Esta era unha das correctas e entrega así. Vale, como escolleu únicamente unha das dúas correctas, recibe o 50% da puntuación. Vale, de momento todo vai ben. Que pasa se, por exemplo, colle Machine in the Middle e esta de aquí? As dúas correctas. Entrega e finaliza e pumba, o 100%. Vale, perfecto. Que pasa se colle unha mal e unha ben? Ben, unha mal, unha ben, o 50%. Vale, aparentemente todo funciona ben. Pero fixadevos nunha cousa. As respostas correctas sumaban. As respostas incorrectas non puntuaban neste caso. Que pasa se temos un alumno que fai isto? Entrega e tachán, o 100%. Que problema hai aquí? Creamos mala pregunta? Non, a pregunta está ben creada. Que pasa? Onde temos que meterlle a man e revisar é no tema da penalización, da puntuación das respostas erradas. Nunha pregunta de opción múltiple con varias posibles respostas correctas, temos que penalizar as respostas incorrectas, porque senón podemos ter un rapaz que marca todas as respostas da pregunta, como as malas non penalizan e únicamente suman as boas, marca todo e ten o 100% da pregunta. Vale, como arranxamos isto? Moi fácil. Editamos a pregunta e esta é a resposta. Non é correcta. Cualificación? Pois
podo aplicar unha penalización, un 5%, un 10%, un 20%, un 30%, un 50%, un 90% ou un 100%. Que penalización hai que aplicarlle? Eso queda ao voso criterio, vale? Hai xente que di, bueno, pois se me pon unha resposta mal, o 50%. Outra xente que di, bueno, pois se me pon unha resposta mal, dame igual o que responda, se responde ben ou mal o resto das opcións, e penalizo co 100%, vale? Eso xa depende do voso criterio, vale? A modo de exemplo, se escolles esta resposta, baixoche a metade da puntuación que saques. Esta era correcta, esta incorrecta, pois por exemplo, penalízote co 50%. Esta seguinte era correcta, esta era incorrecta, incorrecta e negativo, e se escollen ningunha das outras, pois por exemplo, tamén. Pois veña, vale? Incorrecta con penalizacións, o tanto por cento de penalizacións, insisto, é a decisión vosa, é o voso criterio, vale? E as que están ben, suman. Ben, guardamos os cambios. E agora dedes ver que a cousa cambia. Que pasa se escolle unha mala? Nada, cero. Vale? Neste caso, Moodle non penaliza restando, vale? A máxima puntuación que ten esta pregunta é 0, vale? Non ten puntuacións negativas. Xa veremos máis adiante como podemos facer eso que unha pregunta mal reste, pero nunha pregunta de opción múltiple con varias respostas a puntuación mínima é 0. Vale, que pasa se, por exemplo, escolle as dúas correctas? Sumaba o 100%. Perfecto. E que pasa se, por exemplo, escolle as dúas correctas e unha terceira mal? Pois esta suma, esta resta. Fixadevos. Suma 50%, suma 50%, resta 50%. Pois, puntuación total da pregunta, en vez de ter un 1, pois ten 0,5. Este suma 0,5, este suma 0,5, este resta 0,5. Vale? Que pasa se, por exemplo, fai o truco de antes, de escoller así un montón delas? Pois fixadevos. Esta suma 50, esta suma 50, resta 50, resta 50, resta 50, ao final saca un 0. Vale? Bueno, isto é moi importante. Se temos unha pregunta de opción múltiple con varias respostas correctas, tedes que lembrar de indicar unha cualificación positiva para todas aquelas respostas válidas, pero tamén tedes que indicar unha penalización, é dicir, unha cualificación negativa para respostas erróneas. Senón, podemos ter o caso dun rapaz que marca absolutamente todas as respostas e saca a máxima puntuación. Eso, en principio, non debería ser así. Vale? Ben, existe a posibilidade en Moodle de crear preguntas que resten. É dicir, é o típico exame tipo test, onde o profesor di, vale, as preguntas correctas suman 0,5 e as preguntas incorrectas pues restan 0,25 ou 0,1 ou 0,5, o que cada profesor considere. Pois sí, se pode facer en Moodle. A única forma de facelo é utilizando este tipo de preguntas de opción múltiple, pero seleccionando que en vez de varias respostas teñan unha única resposta correcta e aplicando penalizacións nas respostas erróneas. Bueno, é máis fácil facelo que dicilo, non? Pois veña, empezamos. Imos crear unha pregunta con penalización que podería restar puntos
sobre o total dun cuestionario. Creamos unha nova pregunta de tipo escolla múltiple. Ben, poño un título, poño a pregunta, aquí unha ou varias respostas, unha única resposta, vale? Primeira resposta, esta é errónea, pois para que a pregunta reste, por exemplo, a metade da puntuación, poño unha cualificación, no caso de escoller esta resposta, do menos 50%. Outra resposta equivocada, pois unha penalización. Agora, a resposta correcta, como este correcta, que suma o 100%. E por último, outra resposta incorrecta e resta o 50%. Vale? Ben, neste caso, se escollemos esta primeira resposta, teríamos unha puntuación de menos 0,5, vale? Suponendo que a pregunta tivese un valor máximo de 1, se escollo esta resposta ao mesmo menos 0,5, no caso de escoller esta sumaría un punto, e se escollo esta sería menos 0,5. Vale? O truco está nesto. Resposta, pregunta de opción múltiple, cunha única resposta correcta, e vou aplicando penalizacións nas preguntas, pero nas respostas erróneas. Vale? Gardo os cambios e vista previa. Fixadevos, a resposta correcta era esta. Se escollo a correcta, teño unha puntuación de 1 punto. Que pasa se escollo unha errónea? 0, 5, en negativo. Vale? Se comparades esta pregunta con penalizacións coa primeira que fixemos neste vídeo, vemos que na primeira as preguntas, pero as respostas erradas non tiñan penalización. É dicir, se un rapaz se equivoca ao responder a pregunta, que pasa? Nada, ten un 0 nesa pregunta. Que cambia neste momento? Que as respostas erradas teñen unha penalización. Pois se un alumno equivócase ao responder, escolle unha resposta equivocada, Moodle aplícalle unha penalización e a nota que vai ter na proba é o resultado de sumar todas as notas das distintas preguntas. E esta en concreto, pois, contribúe con un menos 0,5. Vale? Esta é a única forma que hai en Moodle de crear preguntas que resten nunha proba, nun exame tipo test. O resto das preguntas, verdadeiro ou falso, resposta curta, opción múltiple con varias respostas, arrastrar e soltar, a puntuación mínima é 0. Ben, se che gustou o vídeo, non esquezas de darlle a un like, a un me gusta, e suscríbete para ver máis vídeos, máis contidos. Ata logo, chao chao.